O BNG reclama á Xunta de Galicia que mova a ficha e que se anticipe o impacto que a guerra de Oriente Medio vai ter na economía galega. Os nacionalistas demandan a posta en marcha dun plan extraordinario de apoio económico e social que levarán ao Parlamento galego. A industria, o transporte, todo o que ten que ver cos sectores productivos, co agro e coa pesca, vanse a ver afectados por o incremento dos custos enerxéticos, de combustible e de materias primas. E creemos que ante unha situación así, a Xunta non pode ser unha observadora e ten que apoiar ao tecido económico e tamén aos sectores afectados e, por suposto, o conxunto da cidadanía. A proposta pasa por deseñar un escudo social galego. Así, Pontón falou de deseñar axudas directas para os sectores máis afectados, a posta en marcha dun bono transporte para utilizar os medios públicos por 30 euros ao mes ou a eliminación das peaxes en autoestradas da Xunta, duplicar o complemento autonómico das pensións non contributivas, habilitar un fondo extraordinario para os concellos ou liñas de crédito para PEMES son outras das propostas. Creemos que este é un momento que require anticipación, responsabilidade e defensa dos intereses galegos e que é unha mágoa que o goberno galego este desaparecido. Estamos falando de empregos, estamos falando de empresas, estamos falando do día a día de moitas familias. Pontón fixo este anuncio en Pontevedra no marco da presentación da campaña co BNG Galiza Gaña, unha iniciativa para dar a coñecer o traballo dos representantes da formación en Madrid, con compromisos incluídos nos acordos de investidura do Goberno Central. Se hoxe temos descontos históricos nas peaxes da AP9 e da AP53 é grazas ao BNG, se avanza na regeneración das nosas rías é grazas ao BNG, ou se temos sobre a mesa unha quita de 4.000 millóns de euros da nosa débeda pública é grazas ao BNG, e que o BNG é a forza política que pon a Galiza na senda do Estado e a que garante a defensa dos intereses do país, sexa quen sexa o inquilino da Moncloa. Para os nacionalistas, os cambios de postura de PP e PSOE no referente á transferencia e rescate da AP9 demostran a necesidade dunha forza como o BNG en Madrid. Tamén o traballo para impulsar o tren de proximidade en Galicia. Cando se debatiu a Lei de Mobilidade e se negociou no Congreso, introduciuse unha disposición adicional para que quedase explícito que o tren de proximidade de Galiza, e poñía de Galiza, estivese en marcha ou rematase o estudo nos seis primeiros meses dende a aprobación da lei. Que fai o PP no Senado? Pois presentar unha emenda para que se tache Galiza na Lei de Mobilidade. Dádenos máis forza porque desa maneira tamén teremos máis capacidade para defender os intereses de todos os galegos.